vitaminas minerais. Estas son algunhas das bondades do mel, un superalimento moi arraigado na cultura e na sociedade galega, que vive hoxe o seu día grande no Valadouro, onde se está celebrando a 38ª edición da Feira do Mel. No Valadouro poderíase facer un máster sobre o mel. Aquí son abelleiros dende hai moitas xeracións, segundo nos contan. Por iso os apicultores aprendennos a xiña a diferenciar un mel bo de outro que non o é tanto. Eu este collo, viro e así, esta burbujita sube para arriba, e despois tú tamén cunha cuchara fas a proba na casa e tú fas así e ves que fai unhas onditas e entonces tú sabes que ten a humedade perfecta. É buscar un produtor local de confianza e despois, por exemplo, a simple vista, a unha temperatura ambiente, que o mel seña denso, que non seña un mel moi líquido, eso xa é unha clara mostra de que non vai estar adulterado, e despois o mel bon de calidad que non está pasteurizado, o mel ten que cristalizar. Iago e Fe criáronse no mundo do mel, da cera e das abellas. Antes nesta zona había colmeas e trobos en cada casa, agora xa non é así. Inflúe a despoboación e este non foi un bo ano. Houve moita sequía, moito nordés, entonces as abellas non puideron traballar como outros anos. Así a todo, o Valadouro é un recuncho privilexiado para as abellas. Pois canto máis alto está no Valadouro, máis na montaña, mellor é o mel. Onde hai menos frutal, entonces, onde hai máis frutal que está aquí máis metido abaixo, é bom, pero xa máis da fruta. En riba hai máis eucalipto, máis raña, máis brezo. Neste val están consolidados 4 tipos de mel. Brezo, que, aí exigenche no análisis polínico un mínimo dun 30%, o mel de castiñeiro, antes teñamos moito eucalipto globulus, que era unha gran fonte de néctar, e ora o nites non é tan productivo en néctar, entón baixamos as cantidades. E pois temos tamén o milflores. Este é o mel multifloral, un mel moito máis oscuro, que se fai de mil flores, pode ser de castaño, de varias cousas. Este é o mel de eucalipto. Este mel normalmente consigue sobre a primavera. Na feira, o quilo de mel púxose nos 10 euros.